A xunta aslizará e flexibilizará ao máximo as axudas á hostalería para que cheguen ao sector o antes posible. O vicepresidente primeiro da xunta Alfonso Rueda e a conselleira de Emprego e Igualdade María Jesús Lorenzana reuníronse co Clúster de turismo e asociacións de hostalería para concretar os detalles das achegas autonómicas. Redúcense en Galicia o número de novos positivos. Hai 395 novos contagios comprobados por PCR Por tanto se reduciron o número de PCR feitas na comunidade. 2105 menos kaonte. Galicia rexistra 10015 casos activos de coronavirus, aumentando o número de hospitalizados e ingresos en UCI. Hai 94 pacientes en UCI e 511 en unidades de hospitalización, o resto nos seus domicilios. 1209 persoas con coronavirus atopanse na área de Santiago Barbanza desactivase a alerta vermella en Santiago e Noia e Ribeira sube a alerta laranxa. Neste Concello do Barbanza cabe destacar o confinamento da tripulación de dúas embarcacións con base no Porto de Ribeira que se atopan confinados nos seus domicilios tras detectarse dous positivos entre eles. Están á espera dos resultados das PCR feitas. Están en nivel 2, Ribeira, Porto do Son Oia, e Noia, en nivel 1, Boiro e Muros, e sen alerta, a Pobra, Rianxo e Lousame. As novas restriccións parecen estar a dar aos seus froitos. O contrapunto atopámolo na difícil situación da hostalería, boa parte dela pechada en Galicia. A Xunta de Galicia asilizará ao máximo as asudas á hostalería para que os fondos cheguen ao sector o antes posible. O vicepresidente primeiro da Xunta Alfonso Ruede, a conselleira de Emprego e Igualdade María Jesús Lorenzana, mantiveron esta mañá un encontro co clúster de turismo e representantes da hostelería de toda Galicia para avanzar neste proceso. O encontro en no en diálogo constante co sector e permitiu concretar detalles das asudas que a xunta porá a súa disposición. A Administración Autonómica flexibilizará ao máximo requisitos e a tramitación consciente das dificultades polas que atravesa o sector. Así, por exemplo, poderánse compatibilizar as asudas con servizos de recollida e reparto de comida a domicilio. Bueno, acabamos de manter unha reunión coas asociacións de hostelería de Galicia para avanzar o máis rapidamente posible na xestión das asudas dos eh, casi 14 millóns de euros que o Consello de Asunta de Galicia aprobou a semana pasada para que cheguen directamente a un sector que o está pasando especialmente mal e que, polo tanto, necesita esas axudas canto antes. O se se les deu conta as asociacións destas axudas, se se les pediu tamén eh, a súa colaboración para, entre todos, acertar e que o seu deseño sexa xa o máis útil posible e que ao mesmo tempo se poidan publicar e que se poida empezar a cobrar canto antes. Deste xeito, a Xunta de Galicia eh, aporta Eh, creo que unha parte importante das asudas e eh, do auxilio que agora mesmo necesita este sector e eh, ao mesmo tempo vamos a facer ese chamamento restantes administracións para que tamén se impliquen isto eh. é unha situación moi complicada que debe ser resolta de xeito global e por tanto nestes momentos este colectivo que necesita que se lle vote unha mão necesita inmediatamente a xunta de Galicia xa ofixo e agardamos que as outras administracións fagan tamén O goberno galego ten activadas tres liñas de asudas ás que se poden acerir os establecementos hostaleiros. Así hai dúas liñas do plan de rescate de persoas traballadoras autónomas e microempresas, ás que se suma un novo apoio específico anunciado no pasado Consello da Xunta. As tres liñas son compatibles entre sí, polo que reunindo os requisitos necesarios os empresarios poderán beneficiarse de xeito simultáneo de todas elas. Deste xeito, en total, as asudas aos establecementos hostaleiros máis afectados poderían ir dende un mínimo de 2.200 euros ata un máximo de 7.200. Vimos de manter unha reunión co vicepresidente primeiro da Xunta e eh, ca Consellera de Traballo na que nos trasladaron eh, as medidas que van a dotar ese, esas axudas a fondo perdido, que son as primeiras que o sector recibe con, con, con alegría, porque hai moita xente que así o necesita, e deslogo logo son medidas contundentes por parte da Administración. Hai un primeiro plan dedicado aos autónomos de 70 millóns de euros que van a poder participar as empresas de hostelería, as empresas turísticas galegas, e despois vai haber uns eh, fondos eh, desde logo, destinados directamente á hostelería. Son 14 millóns de euros que se van a poñer en riba da mesa e que a partir da semana que ven van a salir publicados no Diario Oficial de Galicia e que haberá eh, un mes para presentar este tipo de solicitudes para eh, estas axudas. Desde logo, as axudas van a ser por riguroso orden de entrada eh, no Rexistro da Xunta de Galicia. Como ben digo, son medidas a fondo perdido e esperemos de que antes de que finalice eh, o ano, desde logo que esas axudas vayan a ser eh, trasladadas directamente ás contas corrientes do sector turístico galego. Rueda recordou reivindicacións do propio sector que son fundamentais para paliar a situación por exemplo, a reducción do IBE turístico 4% e o mantemento dos ERTEs por parte do Goberno Central ou a bonificación de diversas tasas municipais por parte dos Concellos Galegos.